Bueno, pois retomamos, vamos ca segunda parte desta sesión. Vamos a coñecer algunhas prácticas interesantes, pioneiras, algunha delas, dun dos concellos, ou quizás o concello en Galicia que ten unha liña máis avanzada de participación cultural, que é o concello de Boiro. Entón, para iso, contamos con Ana Moreiras á miña dereita e máis á miña dereita aínda, moi á miña dereita, Alberto de Boiro. Alberto García. Vou vos presentar aos dous de corrido, casi, porque, bueno, en fin, xa non son as 2 horas e pico, que era a primeira parte, non? Senón que... Entón, decir para que non coñeza Alberto García, que é licenciado en Políticas, posgrao en Educación Social e Animación Sociocultural. Desde 1999 é o técnico de Cultura de Boiro e é o director do Centro Social da mesma localidade. Desde a esfera privada, coa empresa Nova Xestión Cultural, ten coordinado proxectos para a Xunta de Galicia, para a Sociedade de Xestión do Plan Xacobeo, para a Fundación Cidade da Cultura de Galicia ou para o Culturgal. E na actualidade é presidente da Asociación Galega de Profesionais da Xestión Cultural e docente do curso de experto universitario en Xestión Cultural da Universidade de Santiago, da que tamén ten impartido aulas na Facultade de Educación Social e no grau en Ciencias da Cultura e do Campus de Lugo, Ciencias da Cultura do Campus de Lugo. E, en canto a Ana Moreiras, é licenciada en Físicas, profesora de Tecnoloxía, no IES A Cachada de Boiro, ademais de ser pintora. Deseñou diversos proxectos nos que se combina o audiovisual e a robótica, como Stargal, co que gañou o primeiro premio en innovación en dinamización lingüística, ou o Festival Audiovisual Escolar O Lloboi, cuxa experiencia ven hoxe a compartir con nós. Tamén, desde o IES A Cachada, participou noutros proxectos premiados polos seus valores educativos ou medioambientais, como StarCatch, EPD Lab ou Amores Prohibidos 2.0, este último un proxecto transmedia dirixido pola compañía de teatro Chévere. Entón, penso que sin máis, porque só temos unha hora, entón, cando queirades, non sei en que orde ides intervir, a vontade. Bueno, pois vou empezar eu, pero antes de nada quería decir que gracias pola presentación, pero hai algunhas cousas que xa empezo a dudar. Unha delas é que seamos o concello moi referencial ou un deles, porque aquí hai moita xente, compañeiros e compañeras de traballo, aos que me dá moita vergonza volver a falarlles e contarlles cousas que eles seguramente sepan e moitos deles traballan mellor que min. Por exemplo, falou Dani, falou do caso de Narón, é un caso, vamos, totalmente referencial e hai moita outra xente que está aquí. E, basicamente, a xente que traballamos nos concellos en Galicia, como sabemos tamén o país que temos, o tamaño dos concellos, o que temos que facer, pois moitos dos casos son pura referencia de animación sociocultural, entonces non me atrevería eu, empezarei con esta modestia, a darlle leccións a nadie. Eu simplemente veño a contar o caso, como fago no máster ou como fago ali onde me chaman, o caso do que facemos nós, como facemos nós, en que creemos nós. E nós creemos en que a cultura é un dereito, ou polo menos levo 20 anos traballando baseándome nesta premisa. Nesta premisa que se está volvendo a falar agora, e que se está volvendo a falar moito da cultura como dereito con toda a onda de participación en cultura que eu lle chamo post-15M, eu vou a soltar así pullitas e críticas que son todas desde a pura admiración, como antes dixen dos cataláns, contaba ya antes a eles, que aparte de ser super fan deles, non recordo canto tempo facía que non collía tantos apuntes, eu quitei este lema, eu levo defendendo sempre desde unha vez que fui a Cataluña, de 5 veces que viaxei a Cataluña na miña curta vida, simplemente para aprender do que eu entendía como que era a referencia en xestión cultural no Estado. Nunha delas trouxeme unha tarxetiña que poñía a cultura es un dret, esa está no despacho que utilizo desde aquel momento. Eu sigo pensando que dentro dos concellos, fundamentalmente dentro do público, o que temos que traballar precisamente é esa mediación ca cidadanía, para que sea a cidadanía o que a animación sociocultural di que sean os protagonistas do seu propio desenvolvemento. Eu non creo tanto nunha administración produtora, generadora, programadora de toda a oferta cultural,
porque son republicano e creo máis na república que na monarquía, por ilustrada que sea. E creo que unha república, como nos chamamos agora o último proxecto que temos en marcha, a República Creativa de Boiro, creo que unha república, un ecosistema, como se chama nesta neolingua nova, ten que ser máis rico, canto máis plural, canto máis equilibrado, canto máis sostible. E será sostible en canto este apoiado en unha experiencia ou unha institución pública que, ademais, administra os cuartos de todo o mundo, que nos poñemos nos nosos impostos, pero tamén nun tecido real e sostible privado e tamén no comunitario, que é o que vai a facer tamén que todos os colectivos, toda a xente teña ese dereito a participar, máis que de acceso. Entón, bueno, vou a empezar a contar a nosa experiencia e dentro da nosa experiencia rematarei co caso do Lloboi, que vai a contar Ana Moreiras, que é a súa directora, porque creo que é unha boa práctica dentro do que nos intentamos facer. A ver. Eu traballo nun centro social de 3.000 metros cuadrados aproximadamente, no que traballamos 3 persoas contratadas polo Concello, é un centro que depende do Ayuntamiento, pero traballan en total como 20 persoas, porque é un centro que está ocupado por empresas que están licitadas para ofrecer servicios desde ali, como a Escola de Música, que é unha cooperativa, ou a cafetería, como asociacións, como colectivos que funcionan ali. 20 persoas traballando aquí dentro, solo 3 directamente contratados pola institución. Fundamentalmente ofrecemos servizos que traballamos con comunidades. Falouse antes, nos ofrecemos servizos públicos, como este de formación gratuita en novas tecnoloxías, aulas TEMIT, que hai en moitos pueblos de Galicia, ou unha biblioteca, unha sala de exposicións, unha escola de música. Pero o que máis nos gusta, o que facemos fundamentalmente, é traballar con comunidades, traballar ca participación da cidadanía. Baile picar no pandeiro, escoitar sondas do mar, quero ver os teus olliños sorrindo cada mañá. Lévame onde ti queiras, lévame o teu carón, lévame xunto ás estrelas, lévame preto do sol. Pero saber cando te volver, perdiña carnero, choro por volver, non podo vivir na noche de aquí, espumar as rayas. Vale, isto sí, un flash para que vexades máis ou menos o que facemos. A nosa visión do traballo sempre foi a denominación sociocultural. E ben desta teoría clásica que representaba Jaume Colomer con eses casos dos anos 80, que para min son moi parecidos, só que con terminoloxía diferente, á cultura dos comuns, que digamos que se puxo máis presente a partir do 15M e a partir de que cambiaran os gobernos en estes concellos do cambio ou do suposto cambio. Primeira pulla, a respecto polo menos da xestión cultural. Entonces, a animación sociocultural, xa leu Marcos a primeira definición, eu teño aquí dúas máis, unha di que intenta a toma de conciencia participativa e creadora das comunidades no proceso da súa propia organización e loita. Isto decía o Ministerio de Cultura, non sei en que ano, pero xa o Ministerio de Cultura falaba de organización e loita, que son un pouco a vasco, así, non? Unha cousa fuerte. E despois di que tamén pode ser acción tendente a crear dinamismo social ali onde non existe, ou ben favorecer a acción cultural e comunitaria orientada ao cambio social. Isto di Antonio del Valle. Entón, eu querería continuar a miña presentación, que algúns de vos xa vístedes, con outro vídeo que é este. Este dos laboratorios cidadáns que se fixeron en Madrid fai poucos anos. De un centro cultural es la de producir comunidad, ¿no? Comunidades de aprendizaje, comunidades de práctica en torno a proyectos culturales, pero también ver cuál es su posición en la ciudad y cuál es su relación con el entorno, ¿no? Y eso es lo que yo creo que vamos a trabajar en estos laboratorios. Ofrece una oportunidad de repensar las formas de trabajo de la administración con la ciudadanía. Quizá no se ha hecho tanto hincapié en qué tipo de ciudad construyen y configuran pues, las redes de distintas dotaciones culturales con las que cuenta una ciudad como Madrid. Se entiende como contenidos culturales, pues teatros, cines, centros culturales, bibliotecas. Y yo creo que son ecosistemas endogámicos y cerrados, ¿no?
Yo creo que los laboratorios me parece que abren ese ecosistema a lo que es un ecosistema. Surgió la noción de un ecosistema cultural como forma de dar visibilidad o de introducir dentro del panorama de las políticas culturales a todos aquellos agentes que por tamaño, por tipo de prácticas o orientación política de su acción cultural no estaban reflejadas ni comprendidas dentro del marco institucional grande. De alguna manera, el resultado que se puede obtener de este laboratorio sería como una especie de índice abierto de aquellos elementos que componen el ecosistema y también, sobre todo, de aquellos elementos que deberíamos seguir trabajando como un ecosistema cultural, como algo que cuida de la propia ciudad. Un ecosistema de creación cultural riquísimo, iniciativas sociales, mercados solidarios, economía, triple balance, pues eso, un equilibrio medioambiental, social, cultural y económico, y yo creo que esta mesa y este laboratorio tenía que tener lugar sí o sí, ¿no? Hasta ahora la Administración estaba trabajando es qué servicios tengo que prestar, con lo cual los ciudadanos son usuarios de servicios y hay que cambiar esa óptica, ¿no? Los ciudadanos son creadores de cultura y creadores de servicios. No hay cultura de que los ciudadanos puedan generar cultura. Que por primera vez en mucho tiempo se están abriendo espacios de participación en diferentes ciudades que están buscando o cómo dar espacio o dar voz a la ciudadanía en la toma de decisiones sobre políticas públicas. Que la cultura puede ser un espacio como de ejercicio de la democracia, de ejercicio radical en el sentido de una democracia directa con un modelo de ciudad, ¿no? y social más democrático, precisamente. Y una relación que propicie mucho la pertenencia y el empoderamiento de ese espacio a quienes hacen a las actividades. Pues este es un poco el reto, ¿no? Abrir esas instituciones con sus recursos en todos los sentidos, materiales, legislativos, de saber hacer qué hay ahí y ponerlas a disposición, ¿no? de los habitantes productores de cultura. Ben, pois aquí quería tamén facer outro parón na miña intervención para preguntarvos directamente a vos e continuar un pouco que as preguntas que xurdiron da mesa anterior. Porque en todo isto que nos contan en Madrid no 2016 e que o propio e admiradísimo Jaron Rowan di que por primeira vez se está participando, se está favorecendo a participación, como antes dixo Clara, que aquí nesta mesa, na mesa anterior, había como unha discriminación de xénero, eu creo que unha vez máis, outra das discriminacións que sufrimos é a discriminación de, así como non debemos admitir o mansplaining, tampouco debemos admitir o madrisplaining, creo eu. Entón, unha vez máis, a un país onde hai monte en mancomún desde fai non sei cantos centos de anos, onde hai comunidades de festas que xestionan de forma cidadán as súas propias festas desde hai moitísimos anos, onde hai asociacións culturais nos anos 70, todo un movimento, un país que, se en algo é potencia, non é en industrias culturais, sino en cultura cidadá, o que nos falta unha vez máis é coller conciencia de toda a potencialidade que temos e de todo o que facemos ben. Entón, a miña gran pregunta para a xornada de hoxe, para a mesa de antes e para a de agora, para a xornada de hoxe, en que se diferencia isto que nos conta esta neolingua ou esta nova forma de chamarlle as cousas pos 15M, con todo o cariño do mundo a esa revolución cívica que pasou aquel mes de maio, que diferencia hai dendo 15M para aquí, cos casos que falaba Jaume dos anos 80, cos casos que en Galicia foron sempre referenciales e foron a nosa columna vertebral da cultura vivida pola sociedade e da cultura feita pola sociedade. Como xa che preguntei isto no descanso, Lleron, e o respondestes moi ben, quería preguntarlle a dúas persoas que están na sala e que están ao lado, que son Jorge Liñeira, investigador e autor do libro A cultura como reserva india, e a persona que gestiona o Centro Cívico de Conxo, ou que traballa, ou que estuvo moi vinculada a ese centro cívico, que igual se está agachando, igual non lle gusta que faga referencia a él, pero quería facer esa pregunta, non? Que diferencia hai entre as dúas linguaxes, entre a animación sociocultural e entre a cultura dos comuns, e que diferencia, e se eso se pode simplificar no que o Concello de Santiago fixo co Centro do Matadoiro e despois ca festa de Conxo do banquete de Conxo. Para min o banquete de Conxo foi un exemplo perfecto de como facer animación sociocultural,
como facer un gran evento vinculado co territorio, vinculado coa memoria dese lugar, implicando os veciños, implicando a toda a xente que ali foi traballando durante anos e que estaba moi vinculada a ese centro cívico. O Matadoiro era xa o centro cívico de Conxo. E como en outro lugar da cidade se quixo facer un centro de esa nova participación ou utilizando toda esa nova terminoloxía que nos veu en estes últimos anos e non cuajou, tristísimamente, para min non cuajou. Entón, me gustaría seguir debatindo e polo menos en 5 minutiños si podedes dar a vosa opinión. E por favor, non vos sintades, non sei, en ningún momento atacado, simplemente a miña maneira de intentar resolver as dúdas que a mí me xurden desta xornada. Ben, boa tarde. Por alusións, a ver, eu creo que o que acontece en Compostela pois é froito, lóxicamente, duns tempos, é dicir, o Matadoiro, froito duns tempos, pero eu creo que, digamos, a urxencia dun proxecto novo na cidade e tamén que foi moi pedido, sobre todo por xente do barrio de San Pedro e por parte da cidadanía, non, como un modelo diferente desde esa cultura común, non? Poder levar outra serie de proxectos que non existían na cidade, claramente, non? E entón, digamos que a Casa o Matadoiro, pois surdiu aí, como un espazo no que poder experimentar e facer. Eu, desde o comezo, porque estábamos nese debate, xusto antes das eleccións, estábamos nese debate, que facer coa Praza do Matadoiro, non? E, claro, no momento en que surde un grupo de cidadanía moi activo en que demanda, por fin, poder entrar nun proxecto diferente, non poder probar, non? Aí se nos ocorre, o primeiro que dixemos, bueno, eu dixen, acórdome, estaba naquel momento, naquel debate, non? E eu dixen, vale, eu sí, vale, eu era e así o era, non? Era favorable a demoler ese lugar que nunca, digamos, que tivo estigma da Xunta de Galiza e que nunca foi nin aquela casa de xuventude e que máis ben o contrario, foi, digamos, un argumento para que non existise unha política de xuventude e para que non existise realmente outras iniciativas desde as que pivotaron. Entón, nese sentido, estaba a favor de que esa casa desaparecera. Sin embargo, no momento en que aparece, digamos, un movimento cidadán aí moi favorable, non, a novas iniciativas e a novas vías, non? E o que dixen foi, vale, moi ben, pero a medio e longo prazo e con orzamento. Entón, para min iso é moi importante. Antes falaba desa capacidade que debe ter a administración, esa visión de a medio e longo prazo, de deixar rodar, deixar experimentar e poñer os recursos para que se poidan facer, porque senón o que aconteceu para min a Casa do Matadoiro foi que foi e aínda é, non? Porque aínda hai xente aí un pouco reivindicando ese espazo, que foron moitas esperanzas que ademais se foron frustradas porque o espazo non requerían as condicións mínimas, porque ademais diso, claro, non ter unha dotación de recursos no que aí se poidera entrar tamén, pois claro, chega un momento en que é a iniciativa pura e dura dos movimentos que claro, queren pivotar un proxecto moi concreto, pero que non teñen os recursos, ni siquiera se puxeron aí. Entón, crees que houve un traballo no Matadoiro? Non vamos a falar toda a tarde do Matadoiro, simplemente era para cambiar un pouco tamén a pelota de bando. Crees que houve o que se fixo en Conxo de contar co barrio, contar co entorno, contar con todos os agentes que traballaban ali? Crees que, por exemplo, a dirección que se puxo dunha persona de fora, de Madrid, unha vez máis, que viñera a dirixir ese proceso foi acertado, non? Ou crees que, non sei, que se podía ter feito de outra forma? Ben, eu creo que a experiencia do Centro Sociocultural de Conxo é unha experiencia de animación sociocultural de base, é un proxecto de animación sociocultural que ten tamén a súa base, lóxicamente, en todo o proxecto, en toda a pedagogía do proxecto. Ali hai, digamos, un casal de xoves, hai ali un traballo comunitario de base, entón hai unha animación sociocultural que gravita dende o centro sociocultural e, polo tanto, é animación sociocultural en sí. Agora, eso sí, a miña filosofía está na filosofía de Anderez,
Eu creo que agora se fala da animación sociocultural como nese valor da mediación e cada vez, para min, pois ten máis sentido porque, bueno, son eses ciclos, non, de discursos que volven, non? A verdadeira, para min, filosofía da animación sociocultural está en desaparecer. É dicir, o valor daquele animador sociocultural, para min, na filosofía de Anderegg, e agora estou repasando, é en que desapareza esa persoa, non? Ese, digamos que o seu verdadeiro sentido, que desaparece ese animador sociocultural en si mesmo. Entón, desde ese punto de vista, lóxicamente, en proceso de mediación, podemos falar de mediadores e mediadoras, proceso de mediación a nivel máis, digamos, máis próximo, un discurso máis próximo, pero sigue sendo para min a mesma filosofía, non? Revisada... Esa pregunta, cal era a diferencia entre eses dous modelos, non? O modelo, digamos, que dos anos 80 no Estado, este outro novo modelo do que se falou tanto con esa nova linguaxe nestes anos. Entón, por favor, se lle podes pasar a palabra a Jorge para que responda el se hai algunha diferencia entre os dous modelos, máis alá da linguaxe, dos momentos históricos e máis do, bueno, de outras cuestións que podes apuntar. Bueno, eu, por recomendación do meu editor, remitirmos á página 527 seguintes do meu libro para responder esa pregunta. Sobre o dos matadoiros ou das cousas, un pouco creo que dá resposta a moitos casos. Un dos problemas creo que o do matadoiro foi intentar extrapolar modelos exitosos de outras partes do Estado español a un lugar en concreto. Pensar en Can Batlló, pensar en espazos como Medialab, pensar en espazos como Matadero, e dicir, ímolo facer noutros sitios en pensar cal é a realidade dese espazo. E despois te apuntabas ao do mediador que se trouxo, eu creo que aí houve un erro moi grande de proceso de selección. E non por ser de Madrid, que, bueno, podía haber certas reticencias iniciais, senón porque puseron de mediador unha persoa que non tiña capacidades de mediación. E o que fixo foi que moita xente que salvara a casa no seu momento, que se manifestara, que loitara porque esa casa non se derrubara e que eso convirtérase nun espazo de autoxestión, aunque normalmente gustame chamarlle xestión participativa, non é a mesma autoxestión que xestión participativa porque hai un goberno municipal que te está pagando agua, luz e internet. Pois moita xente escapou espantada por ese mal proceso, por ese proceso de selección nefasto que se fixo. Vale, pois moitas gracias. Non quería centrar o debate no caso do Matadoiro, sino quería intentar ejemplificar cun caso real que está aquí presente, como moitos outros, como decía ao principio, o mellor máis valiosos do que eu podo contar, de que para min non hai diferencias reais entre os dous modelos. Para min, como dixo Lleirón no descanso, son dous momentos históricos diferentes nos que se intenta que a democracia avance, que a xente participe, que a cidadanía se exerza con máis garantías, que as estruturas sociais se fortalezan máis, e iso se chama democracia. Entón, iso que intentamos facer dentro do Centro Social de Boiro dende fai 20 anos. Nos decimos que somos, non o decimos, pero pensaba hoxe que nos realmente o que facemos é algo tan ambicioso e tan mesiánico como intentar producir democracia, generar democracia, ser un axente de desenvolvemento do ecosistema sociocultural no que estamos, que sirva de desenvolvemento persoal para as persoas que veñen ali a participar ao centro social, que sirva, sobre todo, de un axente de desenvolvemento social, de que a xente participe máis con esta metodoloxía de animación sociocultural, de generar comunidades ou traballar con elas. Por exemplo, despois o direi, o Lleboi era unha comunidade, un colectivo xa creado, e fomos nosos que nos achegamos. Eu levo toda a vida achegándome aos procesos que se producen ao meu arredor, achegarme para intentar mediar, para intentar traballar con eles. E moitos deles son artellados producidos por nós, do centro para fora, e moitos deles, ou moitos outros, son ao revés, somos nós os que nos achegamos para intentar favorecer que ese ecosistema este máis conectado, que o que nos representamos que a institución este máis conectado co resto das xentes do ecosistema, cos xentes privados, sean comunitarios ou sean empresas ou sea o que sea. E con eso fortalecer precisamente ese ecosistema para que con esa sostibilidade pois sea, pois eso, un axente de desenvolvemento para o sitio onde estamos. A diferencia dos dous casos que vimos hoxe, eu creo que algún error que se pudo cometer nesta última época foi precisamente mirar afora ou mirar que modelos podíamos traer de fora ou máis alá de mirar o que xa existía ao noso redor. De todos estes procesos participativos dos que o noso país ten moitísima tradición. Entón, eu creo que sempre unha frase importante para nós é mirar o que xa existe ao teu arredor e con ese
con esa cousa que xa existe, como podes traballar. A veces o que queremos tamén moitas veces é generar, como decía antes Jairon, que vengan a participar, como nosotros le decimos, non? Vamos a abrir a Casa da Xuventude en Coruña, outro exemplo, que veñan a Xuventude que participe, non? Que, mira, o mellor a Xuventude xa está participando ao seu xeito e xa está participando en outros lugares. Por que non achegarnos e ver como está sucedendo todo eso e ver como podemos conectar aí os diferentes axentes do ecosistema para que se retroalimenten e ese ecosistema se faga máis sostible? Eu creo que se de algo podemos presumir nós é de eso, de non ir e generar procesos dende a institución, de arriba a baixo, para que a xente nos participe, sino de ser, en este caso, eu creo que sí, máis horizontais e buscar que esa conexión exista. Se nós facemos unha cultura, somos mediadores para unha cultura e a xente, como ti decías antes, e iso ya é unha perversión en sí mesma, eu creo que non. O meu exemplo, como che decía antes, ven tamén de outros cataláns, que son os de Nou Barris, que lle chamaban a subvencións públicas cartos públicos recuperados. Eles decían que os cartos son de todos, o Estado é de todos, e o que temos que facer é recuperalo e poñelo pues, nas mans da cidadanía. Eso é unha redistribución do poder, como ti dixestes. Eu creo que nós o que temos que facer basicamente é eso. Hai moita xente que traballa en cultura que lle sonará isto que vou a decir. Hai moita xente a nivel político e moitos tamén a nivel técnico que din que unha cousa é o que fai a institución, unha cousa é o que fai o ayuntamiento e outra cousa é o que fan eles. Esa asociación, eso cousa deles, a cousa nosa e tal. Eu creo que eso ainda é está moi presente no noso entorno e iso é un error enorme. Do que fixemos nós sempre foi precisamente intentar mediar con todo o ecosistema e que moitas veces hackear a institución desde dentro. Hackeala para que ese... Nos decíamos antes que somos 3 personas de 20 traballando ali dependentes da institución. A programación está máis ou menos o 20% da programación que hai no noso centro depende da institución, é directamente programada pola institución. O 80% o programa a cidadanía a través de diferentes formatos. Eu creo que nós somos un hub, un coworking, un laboratorio ciudadano e un montón de terminología nova que escoitei nos últimos anos. E o vimos facendo desde sempre. E o vimos facendo instintivamente, tamén desde a formación, pero porque nos baseamos na metodoloxía anterior que se chamaba animación sociocultural e que é exactamente a mesma para min, e se non exactamente porque está polo medio a revolución digital da que non falamos, é unha metodoloxía moi parecida á teoría dos comuns, baixo o meu punto de vista. E con esta neolingua que se generou fai uns poucos anos, parecía que para min tamén ten algo de burgués, no sentido de que se nos fala de participación con unha lingua que non todo o mundo entende, que só entenden as persoas que a practican. Entón, me parece tamén que un pouco de, falando de participación especialmente, deberíamos falar nun linguaxe máis universal. Pois basicamente é eso, ser mediadores para o desenvolvemento do teu entorno. Non vou a poñer estes 4 vídeos porque non nos dá tempo, só vou a poñer o de Rosa porque me parece así como emotivo. Bueno, eu vou a dicir algo. Que teño un problema, é unha necesidade perenne de aprender. Por eso veño aquí ao centro social, porque hai actividades de todo para aprender cada un o que máis lle guste. Así que todos ao centro social, porque isto aquí ademais é unha festa. Eu síntome viva con todo isto que hai aquí. Así que animádevos, todos aos centros sociais, xa veredes, quedades atados. Bueno, Rosa empezou sendo unha usuaria deses servizos, porque ela empezou vindo a clases de informática, despois meteuse tamén na escola de música, unha persona especialmente activa, é unha desas boas prácticas que expoñemos aí como se fora, non é a xeralidade, non? Pero é un exemplo para min boísimo de todo o que estamos falando. Empezou sendo unha usuaria, non o dixen antes, creo, pero a parte dos servizos están dirixidos á poboación e nos consideramos que esa poboación é poboación usuaria e cando falamos de traballo con comunidades xa non lle chamamos usuarios, chamamos de cidadanía que conxuntamente con nós xera unha comunidade, un espacio de coñecemento colectivo da que emana actividades, sea do tipo que sea. Entón, son dúas metodoloxías diferentes para min. Unha é os servizos, que vai máis en esa cousa máis antigua de a institución que emite e o cidadán que recibe, un pouco menos democrática, e outra é a máis democrática, na que nós precisamente nos poñemos da man da cidadanía, digamos que traballamos con eles e non para eles, non? Ese cambio de preposición tamén fai que nos cambiemos de posición. Pois Rosa empezou sendo usuaria, pero
pronto pasou a ser comunidade, pronto pasou a ser un exemplo que participou nun proxecto, por exemplo, antes tamén se falou do tema de educación de adultos. Eu, cando empecé a traballar, o primeiro que fixen foi educación de adultos, porque estaba dentro das liñas do centro, empecé a darlle clases de alfabetización a persoas maiores. Na primeira semana pasei no fatal, porque eu estaba ali como intentando enseñarles a escribir ou mellorar as capacidades en lectura, escritura daquelas persoas, e na primeira semana dime conta, ou no primeiro día, xa non recordo, de que eu non lle tiña nada que enseñar a aquelas persoas, que me tiñan moito máis que enseñar elas a min. Era un pouco o exemplo, non? A nós o que se nos pedía era que emitíramos un servizo de enseñar e escribir e a ler a aquelas persoas que tiñan 70 anos, 60 anos ou así, e nos o que fixemos foi dicir, no, nos vamos a recibir todo o coñecemento de vida que teñen estas persoas, que é moito máis rico. Entre todos vamos a facer unha comunidade de aprendizaxe e dai vamos a sacar documentais, publicacións, un montón de actividades que poden aínda facer estas persoas para dar e non só recibir un servizo. Eso é un exemplo do que é ou ofrecer un servicio ou traballar desde un punto de vista da comunidade ou de xeración de comunidades. E Rosa participou desos procesos. A partir de aí empezou a ir a explicarlle a xente como funcionaban os muiños, a falar aos coles e aos institutos de como era a vida cando ela era moza. Un montón de cousas que empezou a facer ela, non só como receptora de servicios, sino como parte xa do equipo casi do centro, non? Esta era outra das diapositivas que quería enseñar, porque así como o primeiro que puxen era o desenvolvemento personal, que para min é o que nos aportamos a Rosa, é dese sentirse viva que di ela cando abre o brazo e enseña un tatuaje que se fixo fai un ano ou dous, desde que está tan activa en este tipo de cousas. Pois outro dos desenvolvementos que nos queremos favorecer, para min o máis importante é o desenvolvemento social. Por iso digo que podemos ser un pouco así egocéntrico, pero fábrica de democracia. Nos o que facemos é precisamente favorecer que no noso entorno sucedan cousas, xuntar xente, falarei despois do caso de Olloboi e de outros casos. Hai casos máis claros, como decía antes, os que nos achegamos porque xa están artellados, como Olloboi, e hai outros que non, que son comunidades latentes, que existen, e todos os conocemos, existen ao noso redor un montón de persoas que teñen interés por unha mesma cousa, pero mellor pola propia estructura social esas persoas están separadas. Nos o que facemos é darlle forma a esa comunidade, artellala, empezar a traballar con ela. Despois poñerei o exemplo. Esta diapositiva é un encerado que nos temos ali no despacho, é no que vamos apuntando cousas para planificar o traballo, non? No ano 2016, que de cando é, houbo o de Donosti, Capital Cultural Europea, que aí tamén se veu claramente en aquel momento como se cambiaba o modelo de capitalidade cultural que organizaba grandes eventos, grandes cousas e grandes programacións, a un modelo que falaba de participación cidadá, que falaba daquelas ondas de participación, non sei como exactamente se chamaba ahora, e antes, no ano 2015, hubo un congreso en Madrid que falaba de cultura e cidadanía, que se sigue facendo, que salía do Ministerio de Cultura. Eu facía uns anos, así como fora a Interacción no 2006, facía uns anos fora tamén un congreso que fixera o Ministerio de Cultura en Madrid, e aquel congreso iba sobre políticas culturais mundiais, sobre cousas tamén moi grandes, eventos moi grandes, moita pomposidade, como se falaba daquela, non? Pois con todo isto post-15M, post-crisis, de crecemento, todo ese tipo de cousas das que fala Rubén Martínez, esas producións tan interesantes, en aquel congreso no ano 2015, 2016, se falaba de novo en Madrid de políticas culturais para participar, colaborar, transformar, pasar dos eventos aos procesos, da mediación cultural á programación expandida, un palabro novo, do consumo cultural á participación en cultura, dos públicos ás comunidades, etcétera, etcétera, etcétera. Nos viñamos de ter uns apuntamentos naquel encerado, na nosa maneira de traballar, que eran os fundamentos da animación sociocultural, que falaban de transformación social, educación, participación, mediación, comunidades, territorio, pedagogías participativas, coñecemento compartido e colectivo. Para min, estas dúas columnas falaban exactamente do mismo, con o mellor 20 ou 25 anos de diferencia, volvo a insistir. E de eso sacábamos os proxectos concretos que nos facíamos no Concello en aquel momento, no 2016. Algúns deses proxectos están aquí, ahora non vou a poñer todos os vídeos, pero vou a... Xa non sei ahora. Si queremos, si Ana Vale, daquel encerado non vou a falar das outras comunidades cas que fomos traballando, vamos a ver un exemplo de unha que é o Olloboi e que vos vai a contar a mesma directora do proxecto.
así. Quitáis también. Sí, ¿No? sí, pero Windows, debe ser. no sei cal vai cargarse aquí. Vamos a ver la chestia. Si non che vai sento, né? Vale. A ver si temos suerte, vai. Si non eres profesora, podes falar perfectamente Vou falar, con vamos. ensedado. Como os pasamos, porque non ten... Bueno, pois podes seguir falando eu, así de paso. Aí se ve, perfecto. Vale. Bueno, boas. Eu vou falar de pé, se non vos importa, porque bueno, son profe, estou feita a ver as caras da xente, además antes estaba ali sentada, como son máis ben baixiña, desde ali non estaba vendo vos a vosotros, que era desos protas e tamén me dá rabia. Entón, pues, bueno, vou facer aquí de pé. Vou intentar facelo rapidiño porque si Alberto alude a humildade cando fala do caso Boiro, pois máis todavía teño que aludir eu cando falo deste festival, que é unha cousa moi pequerrechiña, que, bueno, só vamos a esbozar porque non me parece que tampouco seña para dar un super exemplo. O noso é un festival audiovisual escolar. Eu titulo esta diapositiva con este verso maravilloso de Siniestro Total, porque realmente estou aquí rodeada de vosotros, sodes moitos técnicos, xente da cultura, e nosotros a ese nivel non somos ninguén. Somos xente sin ninguna formación, sin ninguna trayectoria en traballo cultural, porque somos profesores, a eso vou. Quen somos e de onde vimos, somos profesores e cada un da súa casa. Sí, digo, do ámbito cultural. Somos un profesor de plástica do CPI de Dodro, que ven de Ourense, un profe de plástica que estaba en Ribeira cando empezamos a traballar, pero a día de hoxe está en BCRA, non facilita moito as cousas, unha licenciada en Bellas Artes, no Paro, un técnico informático que entrou a traballar o ano pasado en Olloboi. Esta son eu, esta Carota, son profesora, como xa me presentaste, de Semboiro, de Tecnoloxía, e unha rapaza que acabou Comunicación Audiovisual o ano pasado. Por tanto, quen somos? Somos profes, vimos do mundo do ensino e non temos ningún tipo de experiencia no mundo cultural. A onde imos, máis difícil todavía de decir, porque non hai ninguna estrategia, nin detrás do noso labor propiamente, nin moito menos detrás da administración pública, que este tipo de iniciativas hasta eu creo que os disgustan. E se sigo a canción de Siniestro Total, estamos solos en la galaxia ou acompañados, pois teño que decir que o comenzo foi de estaremos completamente solos na galaxia. Pero tamén en parte pola nosa propia ignorancia. Non tiñamos ningún tipo, como digo, de experiencia en xestionar actividades culturais. Simplemente éramos un grupo de profes, inicialmente non éramos os que somos agora exactamente, que tiñamos un grupo de traballo, aprendimos sobre audiovisual, aprendimos a gravar, a editar, etc. Gustábanos o mundo do cine. En este momento, as ferramentas de comunicación social, o sea, YouTube e Vimeo, xa son do alcance de todo o mundo e vemos a oportunidade de utilizalas para difundir o labor que se estaba realizando en tantos centros educativos con respecto ao audiovisual. Que pasa? Organizamos un primeiro momento unha gala, unha entrega de premios, no que esperábamos que acudiran os centros cercanos, pero para a nosa gran sorpresa, veu xente xa de toda Galicia, nunha primeira edición. E isto, claro, igual foi contraproducente para nós, porque non tendo ningún medio, envalentonámonos e dixemos, pois para o ano facémolo outra vez e facémolo xa de maravilla. E aí conocimos o que era a produción. Ninguén sabía que era isto de producir un evento. Producir un evento, no noso caso, foi unha cousa moi difícil, precaria, non? É o seguinte, precario non para, bueno, a mitad éramos profes, por tanto, non tiñamos ese problema, tiñamos a Susana que estaba en paro, cero cartos. Pódese producir un evento sin nada de financiamento? Pois dificilmente. En un principio necesitábamos para a cartelería, necesitábamos para as proxeccións, poucos máis gastos tiñamos, pero isto require de un pequeno financiamento. Que facíamos? Ir pedir.
O Concello inicialmente non nos escuitou, el non é o Concello. O Concello prestounos local, prestounos os medios de proxección, pero nada máis, e tivemos que ir por bares, tabernas e outro tipo de locales que non eran afíns. Bueno, igual todos tedes experiencia nesto. Si vas con un peto polos bares pedindo para a festa de San Antonio, festa de xuventude onde vas traer a París de Noia, vas ter un montón de pasta. Pero pedir para un festival de cine de chavales, eso era xuntar de 20 en 20. Foi dificilísimo. E isto conduciunos a nosa primeira gran crise, que era como vamos facer para financiar isto, porque se queremos seguir adiante, pues temos que ofrecer un mínimo de condicións. Particularmente recordo o Festival de 2015 no que se exhibiu a curta Unari de Luis Avilés. Bueno, pues nosotros exhibimosla con nosa mellor intención, había tamén moito alumnado, a realidade é que aquela curta non se oía prácticamente e non se vía ben. Bueno, aí tomamos conciencia, non? A cultura, pois hai que tamén difundila en condicións. É unha cuestión de dignidade, especialmente no mundo do cine, cando hai xente que está tomando decisións estéticas sobre a imaxe, sobre o audio, etc., non podemos non respetalo solo polo afán de difundir. Hai que facelo en condicións e isto implica un financiamento. E entonces propúxose que nos convertiramos nunha asociación sociocultural. E isto é unha aventura, meterse a crear unha asociación cultural. En este país é moito máis difícil que entrar no hiperespacio con hipervelocidade. Se non tes a nave de Han Solo, isto é unha pasada. Levounos casi un ano constituirnos en asociación cultural, casi un ano, falando coas locutoras chamas locutoras, porque estas mulleres que nos contestaban nas xuntas, nosas dúbidas parecía locuendo, distinguíamolas porque nos chamaban tontos por non saber cubrir as cuadrículas, pero foi un proceso tortuoso, difícil, pero conseguimos sacarlo adiante, constituímonos unha asociación e aí entendimos que éramos xa interlocutores válidos, non? E entonces, pois, seguimos adiante co noso proxecto. Xa pasaron uns cuantos anos desde que empezáramos. Vale, neste momento xa temos un festival, xa temos un concepto. O Lloboi, un festival audiovisual para a canteira, para os rapaces e rapazas que van querer facer cine en Galicia. Primeiro obxectivo noso, ter un espacio web onde visibilizar todos os traballos de cine. E preguntaredes, pois isto tendría que existir, será institucional? Non, non o hai. Non o había nese momento e non o hai aínda agora, pero que decir de un goberno que eliminou Flocos, que foi precisamente a única plataforma na que realmente que funcionaba deste estilo, como escaparate de producións audiovisuais. Non había, e para nosotros este foi un obxectivo fundamental. Cada vez hai máis profesores e profesoras querendo traballar o mundo do cine nas aulas, hai un montón de razóns, non me vou estender neso, aínda que non hai unha estrategia coordinada desde a administración, porque de feito o único que se fixo foi crear unha materia de educación plástica e audiovisual, pero non formar o profesorado, que así como funcionamos a nivel político, creamos a etiqueta, pero non a dotamos de contido. Pero, pese a todo, hai un montón de profesorado que o está utilizando, non só nesa materia, sino noutras moitas, e que quere compartir as súas experiencias, compartir os produtos. Eu creo que parte do proceso de aprendizaxe na arte é compartir, difundir, que os demais vexan o que ti faz, e, por tanto, o Lloboi, en ese sentido, cumplía esta misión, claramente. Tiña metida esta diapositiva por se houbera entre o público xente que tivese afición ao cine, á xuventude e á docencia, pero pareceme que sodes todos do mundo da xestión cultural. Entón, non me alargo, pero se alguén tivese interés, Alain Bergala é un teórico do cine e de educación francés, foi asesor do Ministerio en Alán entre 2000 e 2002, e ten un libro que se chama Hipótese do cine, que é maravilloso. Maravilloso, un libro onde fala de por que o cine é a ferramenta educativa máis potente que existe. E para el nunca o será polos contidos. E isto é unha pregunta que eu deixaría aquí, pero para outro foro, porque debemos de utilizar o cine ou audiovisual para que os rapaces traballen uns contidos ou simplemente non, ou deixalo limitalo ao feito artístico. Para este señor hai que limitalo, porque o cine se trae un aprendizaxe consigo no momento en que obliga a tomar decisións constantemente, no momento en que obliga a responsabilizarse dun proceso, pois que xa ten suficiente poder pedagóxico. Por tanto, para nosotros como profes estaba clarísima que este era o camiño. Pero tuvemos unha segunda gran crise. A segunda gran crise veu dada de que éramos asociación cultural, confiábamos en que éramos uns interlocutores válidos, pero resulta que vamos pedir cartos, como se chama, recuperación de cartos públicos recuperados, vamos pedilos,
e na Xunta ríronse de nós directamente. Por qué? Porque non somos unha empresa. Isto funciona así, a maioría das liñas de financiamento que hai para este tipo de iniciativas son para asociacións non, para formacións que teñen a xente liberada. Entón, claro, nosotros argumentábamos, se non nos dades cartos non podemos liberar a ninguén para estar traballando profesionalmente neste sector. Eles argumentaban, se non tedes a ninguén liberado, non vos vamos dar cartos. Este é o peixe que se morde a cola. Por tanto, somos unha asociación, pero somos uns mindundis. E así hasta que descubrimos unha liña de axudas na que sí pudemos concorrer e ao mesmo tempo, pois tamén o Concello empezou a tomarnos en conta. Ese foi un gran momento de crise, un momento no que non tiñamos nada de recursos económicos, gastáramos moito en un proxecto do que vos vou falar un segundo despois. E, por enriba, estábamos sentíndonos moi sós outra vez, moi sós na galaxia. Acabouse o noso combustible da nosa estrella da muerte e volvemos a estar sós. En ese momento aparece Alberto, efectivamente. Bueno, aparece Alberto, levaba moito tempo xa véndonos, pero nese momento el quen realmente promove que teñamos un contacto coa cidadanía de Boiro e que se estableza realmente unha relación. Para nosotros era unha eiva, porque non tiñamos relación coa xente de Boiro propiamente. Levábamos 6 anos facendo un festival ao que estaba vindo moitísima xente de todas partes de Galicia, moitísima xente, falamos de 500 espectadores, sin embargo, non tiñamos relación coa xente de Boiro. Isto tamén provocou unha crisis interna, porque había xente da asociación que creía que ese non era o camiño. Hai xente que sempre defendeu que un proxecto cultural debe de, como este, que naceu basicamente no soporte digital, debe de manterse na web e non establecer redes no local, porque isto o ancla. Este foi un gran debate, eu non son técnica cultural, non vou poder responder cal camiño sería mellor, pero bueno, que tomamos a maioría, o consenso, foi que queríamos establecer eses lazos, que nos parecía que tendría moito máis sentido e lle daría coherencia ao noso proxecto poder ter relación coa cidadanía. E iso fixémolo a través do Concello. Entonces, desta maneira, chegamos xa a un momento no que se define totalmente o que é o festival. Este festival ora consta dos seguintes espacios. O primeiro, a muchachada matiné é o momento é o principio do festival, o momento de encontro entre a cidadanía de Boiro, rapaces que veñen de toda Galicia e cineastas. Vou falar deles despois, pero este é un dos eixos fundamentales do noso traballo. Os cineastas, os profesionais e as profesionais do mundo do cine de Galicia, desde o primeiro momento apoiáronos incondicionalmente e apoiáronos sin que mediara lucro ningún de por medio, nunca levaron absolutamente nada. Creen na canteira, son vocacionais e sempre nos axudaron. Entonces, pola mañá, esta xente xúntase con xente de Boiro e danse unhas pautas para crear unha peza audiovisual breve, rápida, e debe facerse pola mañá, con ánimo de ser xa exhibida pola tarde. Despois, pola tarde, temos un pequeno momento de cineforum no que estes mesmos cineastas que estiveron pola mañá presentan as pezas nas que estiveron traballando ou que van salir, de acordo? Para un pouco a idea é traer o cine ao mundo dos rapaces. E a continuación facemos xa unha entrega de premios. Hai rapaces de toda Galicia, a entrega de premios sona moi banal, pero no mundo escolar é unha cousa que atrapa, basicamente. A verdade é que nosotros temos que tamén decir que si, chegamos hasta ese momento porque sempre tuvemos moitísimos rapaces e rapazas no noso festival. A verdade é que público existiu sempre. E é unha cousa sobre a que nos levamos preguntado moito, porque temos visto eventos de moita maior envergadura, con moito máis apoio económico e institucional e que, sin embargo, non teñen público. Eu non sei se iso é polo que vos estabades comentando hasta ahora, de esa verticalidade, de que se propoña de arriba para baixo. A realidade é que nosotros, no noso caso, percibimos sempre que había a demanda por parte do público. Rapaces a rapazas, os profes, os centros, querían producir, querían mandar os vídeos, querían velos na plataforma, querían compartilos e querían vir ese día de festa. Desde que, ademais, temos o encontro de pola mañá, moitos queren vir porque é a oportunidade de gravar unha peza con un cineasta, non? Todo isto, pois, gratuitamente, gracias ao aos cartos públicos recuperados. Entón, poño simplemente este vídeo de un par de minutos onde se ve como é o festival, que, por certo, desenvolvese nun esteleiro de Ribeira, que é outro dos... Entón, ímonos poñer así, en actitude, sacamos a etiqueta, sacamos o tal, poñemos aí fora do plano, isto é dentro de campo, aí é fora de campo, vale? As cámaras non van chutar para aí, van chutar para aquí, correcto? Sí? Moi ben. Vente para aquí, ti és figurante. A cámara rápida. Sí, y quedaría bien, sí, quedaría bien. Estos son los de equipo de dos. Claro, es como... Y después... O sea, vai grabando... Unha galería de arte de Boiro e están discutindo a peza que van facer con respecto
porque o ano pasado traballábamos a temática de muller Vale, emprendemento. entón a cousa é, vamos camiñando, vamos ao sitio onde vamos a gravar, mentres pensamos a película. Cando cheguemos ali, vamos a soltar as ideas que queiramos. Vale, e logo empezamos a gravar. Esta era Sonia, O temos claro todo. María Yáñez, de Carballo Interplay, o equipo de Porco Bravú, que son, bueno, creadores de series web. E este é o lugar onde facemos o festival, isto é unha trucada, a verdad. O hosteleiro ese día, recóllenolo, móntanolo. E a música que oídes é de un par de agrupacións musicales de Boiro, que tamén por intermediación da Asociación de Muchachas, como mencionei, pero é a asociación que xestiona a actividade de pola mañá, por mediación delas, pois veñen cantar e facer un final de festa. Esta era unha actividade de grabación no mercado, co director Alfonso Zarauza. Vale, é un vídeo moi bonito que está na web, se queredes velo con todos os actos que tuveron lugar de día. Foi, a verdade, un festival moi fermoso. E entonces, xa para rematar, o que vos decía antes, contamos coa axuda de profesionais do mundo do cine, chamamos a Rede Cómplice, contactamos con eles desde o principio, desde a inocencia, a ignorancia e a paixón, e dixeronos sí, axúdanos. E con eles fixemos un material educativo, un material que non existe tampouco en Galicia, é dicir, non había ningún lugar onde este recollido unha guía de como facer audiovisual falada polos propios protagonistas do audiovisual galego. Nós fixémola, non tivemos ningún apoio, intentamos despois colocala na consellería, non tivemos ningún apoio, e agora temos comprados uns exemplares por parte da Consellería de Política Lingüística. Non sabemos que van a facer con eles, esperemos que non os enterren, pero a verdade é que é unha pena porque consultamos con CREA e con outras asociacións de cine de Galicia e non hai nada ao respecto. E aquí temos a 16 homes e mulleres do cine galego explicando como fan as súas películas desde a súa área, desde guión, desde son, desde arte, interpretación, etcétera. Nosotros, para pechar aquela pregunta que tiñamos antes, os profes e as profes que estamos en Olloboi sí que temos un posicionamento moi claro con respecto ao cine, sí que nos gusta utilizalo nas nosas aulas en particular como transmisión de contidos, porque entendemos que, bueno, os rapaces e as rapazas cada vez están máis desconectados da realidade, parecenos que o cine é unha ferramenta maravillosa, entre outras cousas, por exemplo, tamén para, desde o sesgo de xénero, potenciar o valor da muller. Por iso falamos moitísimo das directoras que hai en Galicia. Nada máis, con isto xa o deixo que xa ocupei máis do que debía. Bueno, quería decir que yo voy un exemplo de como nos pasamos nestes 20 anos de Centro Social de Boiro, de Traballo ca Cidadanía, como pasamos da animación sociocultural á cultura colaborativa, que era o título da mesa desta tarde. Nos temos, basicamente, en estes 20 anos de traballo, dúas etapas. Unha, podemos simplificar na xeración dunha comunidade que se chamou Leña Verde, que tuvo moita trascendencia, que acadou moito éxito, que se presentou no Parlamento de Galicia, nas 3 universidades galegas, na Universidade Autónoma de Barcelona, outro deses viaxes, en Holanda nun proxecto europeo, pero estaba fundamentado aquel proxecto todo sobre o dereito de acceso á cultura. Nesta segunda década de traballo estamos incidindo moito máis sobre o dereito a participar en cultura. Nos creemos que a cultura é un dereito, o dereito a participar é unha evolución do dereito de acceso. Ten que haber os dous, ten que haber programación, ten que haber casas de cultura que programen teatro, música, cousas profesionais, ten que haber públicos, ten que haber espectadores, pero ten que haber tamén protagonistas, ten que haber cidadanía activa, protagonista, que xere o seu propio desenvolvemento, que é o que decía a definición de animación sociocultural. Dentro dese proxecto Leña Verde da primeira década, nos tiñamos un apartado audiovisual e tamén fixemos un festival audiovisual que se chamou Acción e o fixemos desde a institución, apoiando moito, favorecendo o acceso, apoiando a creación local, apoiando os novos creadores, pero non acadamos, para min, nin de lonxe, o éxito que está acadando o Olloboi. Esa é a diferencia entre facelo dunha maneira ou ir evolucionando a facelo de outra. En facelo para a xente ou facelo ca xente que din eles que non teñen coñecementos. Para min teñen moitísimos coñecementos, moitísima paixón, máis coñecemento audiovisual do que podo ter eu, porque nós non podemos saber de todo, por técnicos de cultura que seamos, e desde logo é unha forma máis rica, máis transformadora
da sociedade do que é simplemente facer as cousas da institución. E con isto quería tamén acabar de decir o que estaba dicindo antes de que Ana falara. Así que nada máis, moitas gracias. Bueno, non sei se alguén como colofón quere dicir algunha palabra na sala, pois temos como 3 minutos antes de ter que erguernos e marchar deste edificio. Se alguén lle apetece, lle quedou algo que quería compartir, pois é o momento, se non, vou esperar 10 segundos. A ver, pero espera un segundiño que che acheguen o micro, porfa. Pois anteriormente falamos de boas prácticas culturais e eu quería denunciar a mala práctica cultural que penso que se está levando a cabo nos centros cívicos, donde entrou a xestionalos unha empresa pouco transparente que non dá pé a moita interacción coas persoas, que é Ferrovial. Entón, bueno, quería denunciar un pouco eso, quería preguntarles antes a súa opinión acerca desta situación, pero non sei se dá tempo. Preguntarlles a quen? A Jaume e a Jairo? Sí, viña máis o caso da charla anterior, pero bueno, si Alberto, si queren... Pero que eles comenten a mala práctica de que Ferrovial este xestionando os centros cívicos de Santiago? Sí, ou simplemente como pensan que se chegou a esta situación onde unha multinacional pouco fiable, quizáis, por menos desde o meu punto de vista, pode facerse cargo da xestión cultural do Concello de Santiago. Vale. E se anima Jairo ou Jaume a contestar, a dar o seu punto de vista sobre isto? Precisamente, sí. Toda a razón para Jorge unha vez máis, co caso de Ferrovial, que tampouco vou a aclarar aquí, pero precisamente nos estamos falando exactamente do contrario. Bueno, é unha cuestión laboral, non? De como se gestionan 60 e pico personas, creo que hai que contratar. A Lei Montoro di que a única empresa que pode facer eso é hoxe en día o entorno super precario e de microempresas que hai en Galicia, di que van a vir grandes empresas a facerse con eses pastéis e van a cambiar seguramente este modelo de traballo que nos estamos intentando defender. Para min, a conexión co que acabamos de decir é que ese non é o camiño. O camiño é precisamente máis que esperar que nos gestionen esas institucións ou esas empresas as que a institución lle externaliza o servicio, pois teremos que facelo desta outra forma para conseguir esa democracia que se refería Jairon antes cando falaba da autonomía e das cousas que podemos facer nós. Se me permitides, ou se ves respondida a resposta, eu quería tamén decir unha última cousa relacionada tamén cos cartos, que tamén se me olvidou, que é que daquela época de antes, de que as cousas as fixera a institución sola, as pagara todas a institución, eso que nos chamamos monarquía ilustrada, que tampouco nos convence, e que nos convence máis a República Creativa da que estamos falando ahora, onde hai moitos axentes interactuando. A diferencia é a precarización, e xa se falou antes tamén. Eu quería acabar con eso. Cando nos facíamos o Festival Acción, tiñamos 20.000 euros da institución para facer o Festival Acción. Todo ese proceso se cambiou a un proceso cidadán moito máis rico no participativo, moito máis rico no transformador, moito máis rico porque genera, e foi mellor idea, e genera moitas máis cousas, pero moito máis pobre nos cartos. Sí, 1.500 euros por parte do Concello. Nos agora temos unha estructura en Boiro, unha vez de 20 anos traballado, unha vez de moita xente valiosa. Non é que non seamos os responsables de todo isto, pero, bueno, traballamos con esta metodoloxía durante 20 anos e algo se notou. Temos a estructura feita, temos esa República Creativa generada, temos todo ese ecosistema equilibrado entre varios axentes diferentes e o que falta agora é que a institución redistribúa
os cartos dunha forma xusta, equitativa e transparente con todo ese ecosistema. Isto se me olvidou decirlo, quería decirlo tamén ao final. E dentro desa redistribución dos cartos, un modelo pode ser modelos que se estaban intentando de xestión cívica, os que se falaron de Cataluña, uns que tamén se estaban intentando facer aquí de xestión cívica dos espacios, e toda a legislación, como pasou en Coruña ca cárcere, como pasa con isto que ti acabas de citar de Ferrovial, toda a legislación e todos os cambios, como se fixo aquí antes tamén, son lentos e aí está a man de Ania para decir algo tamén. Non, hola, fixen a promesa de non intervir, pero non me puiden conter. Moitas gracias por toda a xornada, que a verdad está sendo moi interesante. Eu só quería facer un apuntiño, sinto que sexa así o final, que igual queda como colofón, pero coido que en relación ao que estás plantexando, Alberto, e recollendo un pouco a lanza que botaba Lleirón antes na súa intervención, creo que é importantísimo a cuestión xurídica, legislativa e normativa. Quero dicir con isto, eu non comparto para nada a lectura de que, vale, estamos facendo, tecendo, creando, producindo ao final esa cultura dende a institución, cando para min o labor da técnica debe ser esa simbiose ou esa mediación xa non coa cidadanía, coa participación, nin coa produción de cultura, que a cultura é algo é dicir, propio da propia comunidade. É dicir, a comunidade non é outra cousa que unha creación cultural en sí mesma, non? Entón, para min, o papel da técnica e do técnico debe ser facer ese papel de mediación entre aquelo para o que existe unha estructura de garantía para que subsista como dereito e o marco normativo, administrativo, o sea, normativo e administrativo, é dicir, técnico no que se move. As nosas técnicas deberían estar traballando con nós en como producir ese marco técnico, normativo, administrativo para que cousas como o desamparo, a soidade na galaxia ou a precariedade non poida suceder, porque hai ferramentas. É tan sinxelo como que un concello non contrate con ningunha persoa con ningunha empresa que non asuma as prácticas de contratación exixibles, como que en aplicación da lei de contratación do sector público se fagan lotes de contratación para contratos que en vez de ser millonarios sexan contratos máis pequenos, non? E que favorezan a concorrencia xa non de empresas, senón de empresas, entidades colaborativas, de economía colaborativa, é dicir, o que vimos dicindo, quero dicir que todas estamos de acordo e pareceme algo moi proveitoso unir algo que parecía como contraposto ao principio nun punto clave que o traballo, o sea, en vez de facer cultura colaborativamente, fagamos técnica colaborativamente para que a cultura poida ser, que debe ser o noso obxectivo como técnicas, entendo eu. Técnica xurídica eu, no meu caso, vos técnicas de cultura e outras técnicas da análise ou da teoría, non? E técnicas do activismo e da práctica, pero sobre todo eso, sacar o foco do tema da cultura e da produción e da creación que é moi atractivo e poñelo no traballo duro que temos que facer, que é garantir a subsistencia diso, non? A existencia, perdón, non que xa estamos cansadas de resistir, de subsistir e de queremos existir dignamente. Digo, eu non sei se exactamente vai exactamente na liña de Ania, pero, bueno, creo que en parte sí, co que estaba comentando Ania, en parte co que estaba comentando Alberto, sí, o sea, a mí tamén me parece que é unha das cuestións que temos máis inminentes ou presentes, perfectamente presentes, e que é máis temible, que é esta cuestión da licitación por lotes, non? Por grandes lotes, onde o único criterio ou o gran criterio que se barema é a cuestión económica, pero non a viabilidade técnica dos proxectos, onde digamos, se pode gañar un proxecto sin ter realmente unha solvencia técnica, non? E isto o que nos está informando é da ausencia de cadros de persoal mínimos necesarios nas administracións públicas. É dicir, que as administracións públicas están destecnificadas, se falamos de xestores culturais, por lo menos en Galicia, non? E que, claro, esta é unha das grandes ameazas que temos, non? O sea, porque temos un sector atomizado, se son grandes lotes, ninguén do sector nos podemos presentar a isto. Veñen empresas xestoras de servicios, probablemente sin gran experiencia en temas culturais, non? E despois, esas grandes empresas nos subcontratarán a nós, digamos, afondando ainda máis na precariedade, non? Creo que vai un pouco, sí, non? Vai un pouco por aí a cousa.
Bueno, temos que marchar, porque o edificio se pecha e temos que marchar. Entón, dar bolas gracias a todas e a todos pola vosa asistencia. Darles gracias a Alberto e a Ana pola súa paixón e polo seu bo facer e vémonos na seguinte sesión.